Este vídeo é a introdución da análise de correspondencias para métodos estadísticos de economía. Neste vídeo vais introducir a análise de correspondencias para a materia de métodos estadísticos no grado de economía. A análise de correspondencias é un método multivariante, o que implica que pode manexar máis de dúas variables. Neste tema só traballaremos con dúas, que para que non sea excesivamente complexo, pero existe a posibilidade de introducir dúas ou máis. É para variables cualitativas. Aparte de ser un método multivariante, que máis características ten? Primeiro, é un método de interdependencia, non hai unha variable explicada. Analiza as relacións entre as variables, pero conxuntamente, as pautas de asociación que existen entre as súas categorías, pero non intenta explicar unha variable en particular. Por exemplo, se fose a regresión, que é outra técnica que se estudiou hasta ahora. Na regresión hai unha variable explicada e unha variable ou máis explicativas. Entón intentamos coñecer o que pasa con unha variable a partir de outras. Se estudiamos o aforro, variable explicada, podemos interpretarla a partir de ingresos, tamaño dunha familia, etc. Variables explicativas. Aquí non existe nada deso. Non hai algo que separe unha variable das demais pola súa función. Trátase simplemente de ver que cousas poden ter en común. Se tuviéramos, por exemplo, se aplica tasa de aforro, ingresos, tamaño dunha familia e varias outras variables, pois miraríamos a relación conxunta, que se pode establecer como pautas de relación entre o conxunto das variables. Por eso é unha técnica de interdependencia. É tamén unha técnica de reducción da dimensionalidade. Estas son técnicas que, cando se traballa, o traballar en multivariante, podemos encontrar co caso de unha cantidade bastante alta de variables. Variables que van ter asociación entre elas. Vai haber, se son numéricas, hai correlación, hai, digamos, cousas comuns, máis ou menos. Se son cualitativas, hai asociación. Entonces, para non ter que manexar un número tan grande, aplícanse as técnicas de reducción da dimensionalidade, que busca a maneira de simplificar a situación. Transforma o número grande de variables nun número máis pequeno, reorganizando a variabilidade que hai, a asociación que hai entre elas, de forma que produzan menos variables pero independientes entre sí, para que se perda a menor cantidade de información posible. A variabilidade en estadística é o que dá a información sobre as variables. Entonces, se simplificamos a situación, inténtase que se perda a menor información posible. Para eso, as novas variables que se construyen van ser independentes entre sí, para aproveitar mellor a información de partida. Ademais, é importante, a análise de correspondencias produce unha parte gráfica, o que se chama un mapa de percepcións. Nun plano, construye unhas coordenadas que sitúan cada unha das categorías de partida, pesa de nivel de estudios e nivel de ingresos. Para estudiar a relación, construye nun plano o mapa de percepcións, na que podemos observar a cercanía otorgada pola análise de correspondencias ás distintas categorías, representadas para cada unha delas nun punto. Verémoslo máis adiante. Temos aquí un pequeno exemplo do que se pode facer. Isto está sacado dun libro que está na presentación mencionado. Entonces trata da percepción que ten un grupo de clientes sobre distintas marcas de leite. Preguntaronlle por estas propiedades, fixeron unha valoración
e construíse unha táboa de doble entrada, tipo de propiedade, marca, para estudiar que perfil tiña cada unha das marcas que podedes ver aquí. Entón, isto é o que produceu, bueno, produce máis cousas, produce salidas numéricas que tamén se estudian, pero isto é como resumen, soe ser moi instructivo. Así, rapidamente, porque explicarei con máis detalle nas seguintes diapositivas, aquí unha cosa que se pode ver é que a propiedade de C1 está máis asociado á marca de día. C1 é tempo precio, o sea, marca considerada barata. Día é tamén bastante próximo Bon Milk. Nese aspecto as demais tenden a apartarse, non están tan asociadas a esa característica. De todas formas, eso matízase bastante máis, esas tamén van a aparecer asociadas pola altura do eixe, mentras que estas serían as que máis apartaban desa característica. Son as distintas cosas que se van poder apreciar nun análise de correspondencias, estudiando a situación que se ve aquí no mapa de percepcións. Imos comezar contando a teoría elemental que hai debaixo da análise de correspondencias. A idea de análise de correspondencias parte dunha táboa de contingencia, como casi todo na análise de variables cualitativas. Entón, resumimos a información sobre dúas variables, isto é análise de correspondencia simple, só para dúas. Temos unha variable x con h categorías e unha variable y con k categorías. Este é o punto de partida. Non sabemos que aquí está toda a información. Entón, a filosofía que está detrás da análise de correspondencias é considerar que a variable y e a variable x, as súas frecuencias forman unha nube, o sea, unha nube cada unha delas. Nube para a variable y, nube para a variable x. Pero son nubes, os puntos de y teñen h coordenadas, k puntos de h coordenadas, os puntos de x teñen k coordenadas, h puntos de k coordenadas. Por exemplo, revisando unha diapositiva anterior, teñemos nivel de ingresos, nivel de estudos. Esta é a información. Entonces, a nube de y serán 4 puntos de dimensión 3 e a de x máis complexo 3 puntos de dimensión 4. Obviamente nós non somos capaces de percibir, podemos percibir máis ou menos podemos percibir as 3 dimensións e o espacio, pero 4 xa non somos capaces. Por eso, a análise de correspondencias o que fai é simplificar tendo en conta como se parecen ou como se acercan os comportamentos das distintas categorías. Entonces, partimos de cada unha destas nubes. De cada unha destas nubes, a nube y e a nube x. E dibuixaríanse virtualmente, non lo vemos, unhas nubes, que sea o que se intente simplificar. Ademais, bueno, isto eran os perfis marxinais. Tamén se pode decir, eran os perfis condicionados, perfil fila e perfil columna dos nosos puntos. Tamén se pode decir que os perfis marxinais, por exemplo, as frecuencias de x e as frecuencias de y son o punto central da nube. A nube está centrada no punto marcado por esta frecuencia, a nube de y, e a nube de x está centrada no punto marcado pola súa frecuencia marxinal. Eso utilizaremos máis adiante. Simplemente ahora estou indicando en torno a que se move ou en torno a que aparece a filosofía da análise de correspondencias. Unha nube de puntos construída a partir da táboa de contingencia. Entón, claro, a nube de puntos é máis complexa para ser analizada con simplicidade. A proposta da análise de correspondencias é transformalo en algo máis simple, en variables novas. Se eu teño un punto columna, o sea, un punto da nube de y con h coordenadas,
Análise de correspondencia simplifica, transforma todas estas frecuencias en 1, 2, 3 valores novos, algo que se poida apreciar desde o punto de vista humano. Iso é o que se chama reducción de dimensión. Por eso a análise de correspondencia é unha técnica de reducción de dimensións. E fai este cambio simplemente estudiando as asociacións que hai entre as distintas coordenadas, as que se parecen xuntas para crear unha sola. Isto é a idea de fondo. O mesmo para X. Ao final, transforma o conxunto de información, as nubes de frecuencias destas dúas variables, en algo máis simple, que se poden representar conxuntamente no mapa de percepcións. Ben, comentaba que para crear estas novas variables, as dimensións, a análise de correspondencias busca a proximidade, os comportamentos parecidos, o sea, a asociación. Como a mide? Usa unha distancia, o que lle chaman, o sorpresa, distancia chi cadrado. Basease nesta fórmula, que é a distancia ao cadrado entre as frecuencias relativas de cada punto. Dous puntos calquera miden a súa cercanía a partir das cercanías entre as súas coordenadas. Ben, coméntase para que entendades onde sea a teoría, pero estas cosas non son preguntables. Isto, digamos, asocia os puntos que teñen entre sí menor distancia son os puntos máis parecidos. Tamén mide esa distancia ao punto central. Comentábamos antes que a partir das frecuencias marginais de cada variable créase o centro de gravedade de cada nube. A distancia chi cadrado hasta o centro de gravedade tamén mide a distancia ao centro da nube, pero tamén para cada categoría, se a distancia ao centro é grande, significa que o seu comportamento é extraño con respecto ao conxunto das categorías da súa variable. Entonces se indicará algún tipo de asociación máis grande ou de particularidade máis grande para as categorías que teñan esta distancia ao centro maior. Isto é a acumulación de distinto tipo de informacións para que vexades sobre que se construe esta técnica, aunque realmente vos non as ides calcular. Outro concepto importante é o de inercia. Inercia é variabilidade, dispersión. Decíamos que a variabilidade é a información que a cantidade de información que os datos nos traen. Canto máis variables dispersos sean os datos, máis información podemos sacar deles, máis información conteñen. En análise de correspondencias, esa variabilidade denomínase inercia. Entonces, temos inercia para os puntos. Cada punto, sea punto fila ou punto columna, tenga unha inercia propia. Inercias grandes significa que o seu comportamento se aparta moito do conxunto. Son comportamentos atípicos dentro do conxunto das categorías. Por eso teñen máis información, son máis interesantes para interpretar. No mapa serán os puntos que sairán apartados do 0, 0. E serán os que nos interesará, precisamente os que nos darán máis información para interpretar as dimensións. Tamén a cantidad de información total e a inercia total, variabilidade total do conxunto das categorías. Ben, imos agora a contar de forma resumida o que fai nas correspondencias. Primeiro, reorganizar a variabilidade. A variabilidade é a información que teñen os nosos datos. A dispersión en estadística tamén significa información. Entonces reorganízaos
para construir variables novas, as dimensións, ou factores ou eixes, que son independentes entre sí. Despois, para as novas dimensións, calcula coordenadas das categorías. As categorías de partida asínalles un par de coordenadas para dibuixalos no mapa de percepcións e así poder ter visualmente a cercanía entre as distintas categorías, ver cales están máis asociadas, cales teñen un comportamento máis similar. Numéricamente, a análise de correspondencias vai producir distintos valores. O primeiro deles, a inercia. Para reorganizar a variabilidade, matemáticamente, o que fai a análise de correspondencias é transformar nunha matriz a táboa de contingencia e diagonalizala, ou ter uns autovalores e uns autovectores. A partir de aí construe as novas dimensións e ten as novas dimensións, as novas variables, e vai dar os seus autovalores, van ser a inercia, a variabilidade dos novos factores, das novas dimensións, que nos vai indicar a variabilidade, vai indicar a distancia ao centro, ou sea, como de raros, como de diferente é o comportamento dunha categoría con respecto ao conxunto de todas as categorías. Entón, isto é unha das cousas máis interpretables. As categorías con maior inercia aparecerán máis apartadas do centro e son as que nos interesarán explicar. Despois tamén produce as coordenadas, precisamente as que sitúan nun plano onde está cada categoría. As novas dimensións sitúan de forma máis próxima aquelas que teñen pautas en común, as que podemos asociar. Despois, é importante explicar o que significa cada dimensión. Cada variable nova que é, coñecemos as categorías antiguas, as de partida sabemos, temos información do que son, posto que as poñamos nós, pero os resultados poden ser máis difíciles de interpretar, de darlles un sentido. É interesante facelo, aunque ás veces sea complexo interpretarlo. Ese sentido indícanos que é o que produce a asociación entre categorías. Entonces, como se fai esa interpretación? Con dos tipos de valores numéricos. Un deles, o primeiro, é a contribución que cada categoría original ten para formar cada nova dimensión. Digamos, as dimensións novas tense en conta para a súa interpretación a influencia que as categorías de partida tuveron na súa fabricación. Como influye cada categoría de partida na dimensión nova. Isto é unha dos valores que se produce. O outro valor que se produce é a dirección contraria. Canto ten cada categoría original no seu interior das novas dimensións producidas. Tamén esa contribución que se denomina cosinos cadrados da dimensión que en principio estaba oculta antes de facer ese de correspondencias, canto había en cada categoría de partida. Isto é tamén unha contribución numérica da análise de correspondencias. Ben, entón facemos a aplicación da análise de correspondencias. Temos uns resultados e empezamos ca interpretación. Que é o primeiro que hai que decidir? Primeiro hai que decidir cantas dimensións consideramos, porque buscamos simplificar. Se partimos de dúas variables con 6 e 4 categorías, interesaríanos reducir todas esas categorías a ser posible a dúas dimensións. Pode ser unha incluso, ou 3.
máis xa se complica a interpretación. Entón, o primeiro paso é decir cantas dimensións novas nos serán útiles. O criterio principal é considerar que a inercia das novas dimensións debe xuntar entre todas as que collamos máis do 80%. Isto realmente é o que máis se usa. Tamén pode ser interesante ver como de fácil nos resulta interpretar as novas dimensións, pero basicamente isto é o prioritario. Despois, unha vez decidimos con cantas nos quedamos, hai que darlle sentido, o sea, facer a interpretación das novas dimensións, que se verán no plano por os eixes. Cada dimensión é un eixe X e eixe Y, porque lo será o que trataremos con máis frecuencia. Vale, que hai que saber para facer a interpretación? Primeiro, mirar o valor, mirar que características aporta máis a función de eixe, as contribucións. Canto contribúe cada característica original para o novo eixe. As que máis contribúen danos unha pista sobre como podemos facer a interpretación. Despois, o inverso, os cosenos cadrados. Canto hai de cada eixe nas características orixinais. Principalmente, por lo menos, tendo a usar isto como máis importante, isto máis ben como confirmación. Despois, usar o mapa de percepcións, a interpretación gráfica, a cercanía que teñen entre elas, entre as categorías polos puntos que representan, a posición. Aportan máis interpretación a aquelas categorías que aparecen representadas lonxe da zona central. Iso tamén é das cousas que hai que coñecer. Ben, respecto da interpretación, e como a pregunto, a interpretación en sí ás veces é complexo. Normalmente, se aplicades a técnica nun traballo voso, vos coñecedes os datos, sabedes o que son, o que significan, e sabedes o entorno teórico no que están metidos. Entonces, soe ser máis fácil dar unha interpretación usando a información producida por estas características. Vale. Dentro desta materia, nos exames, na evaluación, non vou pedir tanto, simplemente conformareme con que coñezades que son as cousas que vos poden axudar na interpretación. Saber que a contribución de característica ao eixe, os cosenos cadrados ou a posición na gráfica. Se despois sodes capaz de dar unha interpretación, ben, pero non é esperable, por lo menos nos exercicios que vos expliquei, porque na maior parte deles para vos a situación son variables novas, descoñecidas. Non é como se fose un traballo voso, propio. Aí sí que sería importante que o consigades, pero eso xa será cando traballedes con este tema. Ben, entón, describen os distintos aspectos na forma teórica. Vamos mirar agora como se aplican nos datos que saen. Basicamente, despois de facer os cálculos, nos veremos unha salida de ordenador. Dixemos que necesitamos desinterpretar primeiro o número de eixes que se retén e despois interpretar o que poden significar cada unha das dimensións. Ben, na salida de ordenador, nos resultados, número de eixes que se retén. Dixen que mirar a inercia. Os eixes que escollamos deben ter entre todos máis do 80%. Vale, esos son a inercia de cada dimensión vendada polos autovalores. Esta expresión. Por exemplo, isto é o das marcas de leite. A primeira dimensión recolle o 79% da variabilidade. Toda a información que teñamos de partida, que
que estará embarullada, ao simplificala, o 79% está na primeira variable, sempre van de maior a menor, e 11% na segunda, case nos chega con unha, o 79,5%, pero que as dúas primeiras recollemos o 91%, perdemos solo un 9% da información total, é moi aceptable. Con dúas dimensións faríamos unha boa interpretación, sería un bo análise de correspondencias. Pero, sea como sea, teño que pensar como se opón ter bo precio con estas dúas características. A miña interpretación persoal pode ser discutible, alguén pode ocorrerse algunha que e argumentar que sea mellor, e esta dimensión representa a importancia do precio para o consumidor. Marcas nas que o precio é o máis valorable teñen de un negativo, e a medida que se apartan desta característica chegan a situar, isto digamos que son aportacións, as que sean marcas de máis caras realmente cómpranse porque o consumidor considera que aportan algo, e a aportación representa aquí en estar enriquecida e ser de apertura fácil. As que presentan aspectos particulares para o consumidor son as que máis se apartan das características baratas. Eso sería a minha interpretación. Dimensión 1, un eixe que distingue as marcas consideradas baratas das marcas que se apartan da idea de marca barata. Xa vos digo, ás veces a interpretación eu digo que é poesía, non é matemáticas, porque requiere un pouco de poder, ás veces é obvia, pero ás veces requiere algo de imaginación e sobre todo moito coñecemento do tema que se está a tratar. Por exemplo, na segunda dimensión aparecen 5 características que contribúen: C1, C3, C4, C8 e C11. C1 é positivo, C4, a apertura fácil e o precio aquí van xuntas, tamén é positivo, C3 tamén, boa relación calidade-precio, bo prezo, relación e apertura fácil, no lado positivo, e no lado negativo, adecuada para nenos e boa para manter o peso. Un inciso é que este no lado positivo ou negativo non quere relacionarse con que sea boa ou mala para o consumidor, simplemente saliron aí. A dimensión 2 mide algo, e nesa medida aparece no lado negativo pois estas dúas características. Que pode servir? Isto, digamos que se complementan, vou adiantar un pouco, co mapa, porque digamos, no lado positivo vemos que en estas tres: apertura fácil, relación calidade-precio, precio. No lado negativo aparecen estas 4: adecuada para nenos, 9, sí, 8, 9, 10 e 11. Adecuada para nenos, adultos, maiores e peso. Aunque só dúas tiñan unha contribución importante. Pódese deducir un pouco que nesta dimensión, no lado negativo, estarían as saludables, as que o consumidor percibe con características saludables, mentres no outro extremo as que non lles importa esa valoración. Entón, dimensión 2, a relación con que a imaxe do produto de ser un aspecto saludable. Por suposto, isto é discutible, pero a min é a cousa que se me ocorreu, que me parece máis coherente co que saleu aí. Ben, isto é como se fan as interpretacións: a contribución medida e a coordenada na gráfica. Tamén se podría usar a información das marcas. Neste caso, pois para mí é menos útil porque eu non teño percepción do que son as marcas. Mas ben ao revés,
o que acabo de deducir. Despois vai me decir que Pascual está na zona de leite caro e que creo que era Día na zona de leite barato. Día e Bonmil, posiblemente, mentres que Pascual estaba na zona de leite caro, quero recordar. De todas formas, xa vos digo, dado que eu non teño información, non teño coñecemento desta parte, se da anterior é anterior a que uso para dar a interpretación. Se fose un experto en marcas de leite, usaría isto tamén. Vale. Falta, digamos, é algo complementario. Se eu teño como características dimensión 1, posicionamento do punto de vista do precio, dimensión 2, posicionamento desde o punto de vista da consideración de saudable. O coseno ao cadrado indica como aporta cada unha destas dúas dimensións a cada unha das categorías de partida. Vale. Iso tamén é máis interesante facer a interpretación para as marcas. A consideración do precio. Como foi na percepción do consumidor? Pois resulta que casi todas son interpretadas desde este punto de vista. A hora de comprar ou de valorar as marcas, Kaiku, Ran e Celta, pois parece que non é tan importante, pero todas as demais, sea porque teñen moito precio ou pouco precio, o consumidor considera dentro desa valoración. Eso é o que significa o coseno cadrado. Cando é alto, esta dimensión é o que aporta perfil, neste caso, a cada unha das marcas. Mentres que a segunda, desde o punto de vista máis saludable, pois René Picot, Celta e Asturiana son os que máis aportan. Se está nun lado ou noutro, habría que mirar as coordenadas, pero digamos que xa o deixamos aquí. Ben, isto é un mapa de percepcións. Isto é un resumen realmente do que vos acabo de contar. Primeira dimensión, quero que influya máis, o que contribuye máis, C1, C4 e C6. Xa teño a información feita, pero se non podía ver aquí C4 e C6 o que eran, e C1 que era bo precio. E a partir de construir a información deste eixe, que recolle case todo a interpretación das marcas ou o perfil que das marcas para cada consumidor, ben producido por esta percepción, que sean máis baratas ou que sean máis caras. Eso é o que importa na valoración, no imaginario do consumidor sobre cada un dos produtos. Entonces sitúan estas President, Puleva e Pascual dentro das máis caras, que se supón que tamén son máis calidade, pero digamos que precio é o que representa. E nas máis baratas, a esta altura, Día, e despois todas estas, Carrefour, Capravo, estos son marcas blancas, e estas ni idea, pero tamén están no consumidor situados nesta zona. Despois, segundo eixe, as demais abaixo tiñan valoración máis saludable, mentres que as demais arriba non tiñan en conta. Pascual, pero tamén Lauki e René Picot aparecen moi ben situadas na consideración de saludables, a pesar de que importa menos no perfil, apenas un 11%. O prioritario a hora de decir as marcas parece ser que o precio, a dicotomía precio-calidade, pero a imaxe de saudable Lauki e René Picot, Pascual, Capravo e as outras xa pouco se apartan. Isto é a información que sacamos das gráficas. Despois, que máis se pode ver? Esta asociación C4 C6, posiblemente estas son marcas que compiten de cerca polo mesmo tipo de consumidor, igual que todo este conxunto. Perdón, que me estou confundindo con propiedades.
As marcas próximas pelean por un perfil de consumidor próximo tamén. Estas asociacións son importantes e observanse no mapa de percepcións. Ben, isto é o que nos aporta e o que se analiza cando traballamos con análise de correspondencias. Simplemente, outra cosa máis que se pode facer: se eu teño información sobre unha marca distinta que non usei para crear análise de correspondencias, pero si teño as súas opinións, podo situala dentro destas dúas dimensións de saudable precio, simplemente sustituindo na análise de correspondencias ou introducindo os seus valores. Non o sei para o cálculo, pero situaríame esa marca no mapa. Ben, hasta aquí, digamos, a explicación teórica. Farei agora unha introducción da interpretación a partir dunha salida directa nun exercicio dos propostos.